É triste que as dúas forzas políticas, tanto o BNG como o PSOE, se sigan poñéndose en contra, poñendo en duda un dos proxectos máis importantes que a nosa comarca, a nosa provincia e Galicia pode ter. Dende logo, o proxecto polo que todos estamos esperando é por ese compromiso de fondos europeos para que Altri sexa unha realidade. Un compromiso que non é novo, que xa manifestou públicamente o 29 de julio do 22, en donde claramente Sánchez garantizaba a Rueda vía libre ao PERTE de Altri que creará 2.500 empregos. Decimos alto e claro que apoiamos este proxecto e que o futuro dos galegos e que o futuro dos lucenses non se debe xogar e nós non llo vamos a permitir.